O PSOE organizou en Pontevedra unha xornada para debater sobre a sanidade pública con distintas plataformas civís do sector sanitario galego. O obxectivo era abordar a situación actual do sistema de saúde en Galicia. Temos a presencia de quen é ministra de Sanidade, compañeira e amiga que está hoxe en Galicia e que vai abrir unhas xornadas de traballo cos representantes da sociedade civil, sin adscripción partidaria, de distintas plataformas do sector sanitario galego que son conscientes da necesidade dun cambio e para facer proxecto de país abrimos as portas desta xornada a distintos representantes para construir unha sanidade pública á altura da Galicia que queremos para o século XXI. Gonzalo Caballero criticou o retroceso da sanidade na nosa comunidade e acusou a Xunta de estar a privatizar o sistema sanitario. Unha Galicia con xente máis maior, unha Galicia na que o Partido Popular está eliminando pediatras, debilitando os PACs, debilitando a atención primaria e queremos decirlle a Feijóo que hai que facer unha aposta pública por unha sanidade pública, gratuita e de calidade. Engadiu que as enquisas apuntan a Galicia como a peor comunidade española en canto a temas sanitarios e explicou que se debe á eliminación de recursos públicos. Nos barómetros de opinión, Galicia aparece como a terceira comunidade con peor sanidade en opinión das galegas e dos galegos segundo os datos do CIS. Temos un proceso de precarización, de privatización, de deteriorización, de eliminación de áreas sanitarias coa última lei de saúde que implican que o Partido Popular de Feijóo, que para Casado e o seu espello representa o retroceso e o deterioro da sanidade pública coa que os socialistas temos un compromiso histórico e imos a manter todo o noso esforzo. Na xornada participou a ministra de Sanidade María Luisa Carcedo, que respondeu sobre o desabastecemento das farmacias no tocante a certos medicamentos de uso común. En términos generales, estamos en un país donde no hay carencias, no hay una situación de falta de recursos terapéuticos para las enfermedades. Tanto, insisto, hay toda una cadena de decisiones que se adoptan para evitar que haya una falta de un medicamento en la farmacia. Y caso de faltar, insisto, se les comunica a las oficinas de farmacia cuál es el principio activo por el que puede, el mismo principio activo y por qué nombre pueden, por qué producto pueden optar con el mismo principio activo. O acto desenvolveuse no Café Moderno, pechando a visita da ministra a Galicia.